Que tal, como están? Benvidos. O actual voceiro socialista Paco Reyes será o candidato do PSOE á alcaldía de Santiago nas próximas eleccións municipais. Así o decidiron os militantes do partido nunhas eleccións primarias nas que o aspirante acadou 301 votos polos 235 que sumou Mercedes Rosón. O PSOE concorrerá ás eleccións municipais de 2015 con Paco Reyes como cabeza de lista. Esa foi a decisión dos militantes que onte votaron nas primarias dos socialistas composteláns. O actual voceiro impúxose a Mercedes Rosón con 301 votos fronte ás 235 papeletas acadadas pola concelleira. Reyes amosouse contento polo resultado e, sobre todo, pola participación. Bueno, a verdade é que eu penso que o máis importante foi o 33% de participación dos compañeiros e compañeiras, non? Que colleron todo este proceso con moitísima ilusión e que amosaron que a súa participación e que a súa concurrencia onte a votar a legitimidade deste proceso de primarias que estaba absolutamente garantizado porque que non promoviera o Partido Socialista. Por lo tanto, esa era a máxima garantía que se podía ter. Foi, pois, eu penso que unha xornada festiva no que é a nosa agrupación, porque onte, verdadeiramente, o poder de decisión estaba en mans dos militantes de base, que decidiron libre e voluntariamente que proxecto e que candidato querían apoiar. Reyes recoñecía que aínda ten que falar longo e tendido ca súa adversaria co obxectivo de unir forzas e preparar unha candidatura forte. Este resultado hai que asumilo cos pés no chan, iso é o primeiro. Temos por diante moitísimo traballo, pero un traballo que imos facer dende a ilusión, dende un proxecto que vai aglutinar a todo o mundo. A nosa idea é coller e xuntar o mellor do proxecto da nosa compañeira, o mellor do noso proxecto, o mellor da súa campaña, o mellor da nosa campaña, e, polo tanto, todos xuntos, agora xa como unha agrupación, pois plantexar o que é o auténtico obxectivo de todo este proceso, que é recuperar Santiago para todos os veciños e veciñas de Compostela. O voceiro socialista foi proclamado hoxe de xeito provisional e será ratificado o venres tras analizar eventuais reclamacións. Reyes aínda está preparando a súa candidatura, pero que si confirmou é que contará na lista con militantes do partido que non tiveran ningún cargo de responsabilidade no concello. Non entanto, haberá unha excepción, xa que o último posto da lista será para o exalcalde Xosé Sánchez Bugallo. Esta fin de semana o alcalde mantivo unha reunión coa empresa que vai realizar a revisión do Plan Especial do Casco Histórico para comezar cos traballos. Precisamente, este encontro coincidiu cun congreso organizado na cidade pola Confederación Española de Cascos Históricos, do que xurdiron varias ideas. Como xa anunciara a semana pasada o alcalde, avecíñanse cambios para a zona bella compostelá co obxectivo de revitalizar esta parte tan importante da cidade. Neste sentido, o sábado Agustín Hernández mantivo un encontro coa empresa que vai desenvolver a revisión do Plan Especial do Casco Histórico. Con ela preténdese acadar un instrumento actualizado que permita xestionar de maneira máis axeitada todo o que ten que ver coa zona antiga de Santiago. Trátase dunha iniciativa moi ben vista polos comerciantes agrupados na Asociación Compostela Monumental. Ademais, un plazo de 3 anos dá para que todos podemos aportar o noso pequeno grano de area, non? A experiencia de Compostela Monumental e o trato con outros centros históricos co que se está a facer, pois vai ser moi importante nese plan especial. E, xa digo, era unha das bellas reivindicacións en contra daqueles gobernos chamados progresistas que lles iba moi ben o plan especial que había. E hai que ter en conta que perdemos en torno a un 30-40% de población. E que está previsto que os distintos colectivos aos que lles afecta a conservación e o desenvolvemento do casco histórico sexan parte dunha comisión de participación para aportar as súas ideas. Precisamente o presidente de Compostela Monumental, tamén á fronte da Confederación Española de Cascos Históricos, encabezou un congreso celebrado esta fin de semana en Santiago, onde se tratou sobre o comercio nas zonas históricas. Genera en torno a 360.000 empleos directos e o volumen de negocio está en torno a uns 40 millóns de facturación. O número de comercios en locales no centro histórico en torno a uns 200.000, non? Con lo cual, ten unha trascendencia e unha importancia. Estamos a falar da primeira empresa visitada a nivel nacional. Si en España tivemos en torno a uns 60 millóns de visitantes ou de turistas, como se lle queira chamar, pois un 90% visitou os nosos entornos históricos, non? Desta reunión saiu unha declaración que contempla 12 puntos, unha folla de ruta que se lle entregará ás administracións e que os comerciantes defenden que o seu sector é fundamental para a supervivencia e a vitalidade das zonas antigas das cidades.
Máis cousas, o Hotel Palacio del Carmen acollerá o día 11 a sexta edición de Get in Contact. Trátase dun encontro entre emprendedores que, como novidade, esta vez só irá dirixido a empresarios das TICs. Facilitar os contactos ás empresas locais e axudar os emprendedores que estean comezando a moverse no seu sector. Ese é o obxectivo de Get in Contacts, un encontro que se vai celebrar o día 11 no Hotel Palacio del Carmen e que por primeira vez irá dirixido a un sector concreto, ás empresas TIC. Hasta ahora, hasta los 5 que se han hecho, hasta el momento han pasado ya 645 personas y esperamos que esta nueva edición, que además tiene varias novedades, tenga pues alrededor entre 80 y 100 personas de nuevo. Con lo cual os comento un poco. La idea de hacer un Get in Contact específico sobre TICs surge de que vemos que una vez que hemos hecho ya 5 genéricos en los que hemos tenido muchos tipos de empresas diferentes, han empezado a venir ya gente de todos los puntos de España a conocer a nuestros empresarios, pues vemos que había que hacer un paso más, intentar ayudar ya por sectores a nuestras empresas. O modus operandi é sinxelo. Cada participante, que serán uns 100, poderá entrevistarse cun mínimo de 10 persoas con intereses comuns para atopar novos clientes, proveedores ou proxectos. A inscripción estará aberta ata o venres e é de balde. A Xente Corrente é o novo programa de educación viaria que pon en marcha o Concello en colaboración con Agasalle Contidos. Ademais dun libro disco, poñeránse en marcha actuacións musicais e charlas en colexos que terán como protagonista o Galo Mirindolo. No marco do programa municipal Onde está o perigo, a Concellería de Educación pon en marcha unha nova iniciativa para ensinar seguridade viaria aos máis pequenos. A Xente Corrente é un proxecto realizado por Agasalle Contidos que ofrecerá diferentes recursos para que os nenos e nenas se transformen en axentes protagonistas da súa aprendizaxe como peóns. Para que os nenos e as nenas se transformen en axentes protagonistas da súa propia aprendizaxe como peóns. Neste camiño, o papel dos pais e das nais resulta vital, xa que son os primeiros e máis importantes mediadores na relación dos nenos co territorio, sendo os primeiros exemplos e modelos a seguir na incorporación de novos hábitos de comportamento. Neste senso, o proxecto A Xente Corrente, que, por certo, se desenvolve nas rúas de Compostela, iso é moi importante, motiva un diálogo permanente coa familia, coa escola e cos diferentes servizos cos que conta a cidade no ámbito da autoprotección e a educación viaria. A proposta inclúe un libro disco titulado A Xente Corrente Galo Mirindolo, actuacións musicais con pezas preparadas por xoglares e outro tipo de accións nas escolas para seguir traballando en educación viaria e de autoprotección. Haberá ademais un festival no Teatro Principal o 10 de xaneiro. Ese pon 20, ti vas a 40, ese pon 30, ti vas a 50, ese pon 50, ti vas a 70, ese pon 80, ti xa vas a 100. A Fundación Andrea celebrou a súa xa habitual gala de Nadal para arrecadar fondos para a súa causa. A entidade trata de axudar a nenos e nenas con enfermidades de longa duración e ás súas familias. O Pazo de San Lourenzo acolleu un ano máis por estas datas próximas ao Nadal unha nova edición da gala benéfica a favor da Fundación Andrea. A entidade convoca esta cita co obxectivo de recadar fondos para axudar aos nenos e nenas con enfermidades de longa duración, crónicas ou terminais e ás súas familias. Foron preto de 500 persoas chegadas de toda Galicia as que acudiron a esta cea cóctel. Así, entre os asistentes houve unha ampla representación da sociedade galega e compostelá e non faltaron os padriños da Fundación, o actor Francis Lorenzo e a xornalista Yolanda Vázquez. A noite estivo ademais chea de sorteos, sorpresas e agasallos. E que chega o Nadal notas en moitos aspectos. O Corte Inglés presentou hoxe nunha comida a súa programación para estas datas. O Corte Inglés xa ten en marcha a súa campaña de Nadal despois de que se producira o acendido do alumeado, como xa é típico cada ano. No centro comercial queren ofrecer un ambiente diferente durante estas datas de compras. Así, todas as súas seccións dende alimentación, xoguetería ou moda están vestidas de festa. Entre as distintas propostas atopamos un concurso de postais realizado en colaboración coa S de Compostela ou a posibilidade para os nenos de participar na cabalgata de Reis pola compra de algún xoguete. O cartel
Outeiro Real, Papá Noel ou os Reis Magos non se esquecerán, como sempre, de pasar por este centro comercial. Ademais, haberá actuacións musicais, sinatura de libros, obradoiros ou visitas de xogadores dos principais clubs da cidade. O que pretendemos é reforzar todas as áreas de venta con actividades que podan dinamizar de algún xeito todo este tipo de propostas, non? En ese sentido, hai actividades para nenos, onde se concentran moito máis ao longo das vacacións escolares, e previamente tamén as actividades para adultos con presentacións de libros, concursos, demostracións de produtos, firmas de autores, etcétera, etcétera. É dicir, nós presentamos un calendario amplio, pero que iremos dotando ao longo de todo este período, que tamén é moi amplio. Que estamos a 1 de decembro, preto desas datas de Nadal, tamén o notamos esta mañá, cando vimos a varios operarios colocando as primeiras árbores que formarán parte desa montaxe que, como sempre, se ubica na Praza do Obradoiro. Serán 4 abetos e un belén os que formen esta montaxe, que poderemos ver completa na emblemática praza a partir do día 12. Antes, o día 5, iniciarase o programa de Nadal propiamente dito co acendido oficial das luces. Os operarios levan días traballando na colocación das mesmas para que estean listas o vindeiro venres. Os motivos da decoración estarán moi vinculados ao Camiño de Santiago, á Vía Láctea e ás estrelas. O orzamento desta iluminación achégase os 60.000 euros. E mentres non cheguen esas programacións específicas de Nadal, velaí teñen algunhas propostas na nosa axenda cultural. Imos coñecer como virán os vindeiros días no que o tempo se refire. A información, como sempre, achéganola Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá en Galicia os ceos estarán anubrados en xeral con máis nubes no litoral norte, onde comezarán as chuvias de carácter feble. A partir do mediodía aumentarán as nubes e a chuvia con precipitacións generalizadas. As temperaturas descenderán entre lixeira e moderadamente e o vento soprará do norte. O mércores agárdanse ceos máis anubrados canto máis ao norte, onde haberá precipitacións intermitentes e apertura de grandes claros no oeste e sur da comunidade. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente norte moderados. Non se agardan cambios significativos para os xoves. Así, os ceos estarán anubrados con máis nubes no norte e leste da comunidade. As temperaturas descenderán, especialmente as mínimas, o que dará lugar á formación de xeadas. Os ventos soprarán do norte en xeral frouxos. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados e chuvias que serán máis fortes pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 8 e os 12 graus e os ventos soprarán do norte con carácter moderado. Pro mércores agárdanse ceos anubrados pola mañá e algúns claros pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos soprarán de compoñente norte. O xoves teremos ceos con nubes e claros e algún chubasco pola noite. As temperaturas mínimas descenderán e os ventos soprarán de compoñente norte.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Rematamos este espazo de novas como cada luns cun novo capítulo do microdocumental dedicado a San Francisco de Asís. Despois volvemos no preguntoiro para conversar co voceiro do BNG Santiago, con Rubén Cela. Agora volvemos, graciñas por atendernos. En este día dedicado a Monterrey y a Trandeiras, que está en las tierras de Xinzo de Limia, podríamos hablar de que en Monterrey hay esencias y en Trandeiras hay presencias. ¿Por qué? Porque todo desapareció de las tierras de Monterrey en lo que es relativo a los franciscanos. Tuvieron un convento a las murallas, a las puertas de las murallas de Monterrey. Después cambiaron de lugar para irse al convento de los jesuitas y ambos espacios fueron llevados por el tiempo después de la desamortización. Por eso no queda allí nada de ese tiempo, pero sí hay esencias franciscanas. En tanto que en Trandeiras, además de los recuerdos de milagros del pasado, está la iglesia del Buen Jesús de Trandeiras, que es un centro ciertamente importante. Surge por 1520, lo apoya Alonso de Piña, que era el chantre de la Catedral de Orense, y se hace allí una iglesia en base a apariciones milagrosas de la Virgen y al encuentro en el monte de una imagen del Buen Jesús. De esa forma, a partir de los años medios del siglo XVI, aquel convento irá medrando hasta que la desamortización también llevará por delante el tema propiamente conventual, aun cuando queda allí como presencia la iglesia franciscana.